Vou ler un anaquiño de Profetas, que é unha das miñas últimas pezas, que resultou gañadora do 16º Premio Abrente da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia este pasado verán, e que se vai publicar o próximo verán, non? En editorial de Artes, Letras e Ideas de Ourense. Estas dúas escenas que vou ler son con dous personaxes, un home e unha muller, son el e ela. E di así: ela, senta, ven, contareicho todo. El, tal e como foi. Ela, sen aditivos nin metáforas, pero tes que prometerme unha cousa. El, o que? Ela, que esta noite remataremos de ler este texto xuntos, custe o que custe. El, por que o fas? Ela, non sei facer outra cousa. El, que sentido ten lavar os trapos sucios diante dos demais? Ela, necesito. El, hai cousas que mellor deixalas atrás. Ela, se escribo é precisamente para iso. Verto no papel todas as miñas ideas porque quero desprenderme delas. Non as quero. Aquí, sobre a folla, non me pertencen. Renuncio a un anaco de min mesma coa intención de converterme en algo diferente do que xa son. Outra persoa, outro lugar, un novo pensamento. Por iso fago o que fago. Necesítote. Sen ti, este texto nunca estará completo. El, perderemos máis do que crees que imos gañar. Ela, non estamos a competir. El, síntome utilizado. Ela, quero axudarche, deixar Compostela, abandonar este lugar por un tempo, inda que sexa a través do que escribín. Non é o que máis queres? El, xa o fixen. Ela, non o sabía. El, marchei despois da túa partida, pero non funcionou. Ela, que pasou? El, fun onde sempre me prometiches que iríamos xuntos. Ela, estiveches? El, no peixe, no seu interior. Ela, igual que Xonás. El, pero eu non escapaba de ningún deus, escapaba dun espectro. Necesitaba fuxir, non mirar atrás, perderme para poder atoparme. O mundo que aquí deixaches volveuse confuso como ese ar denso e abafante que anuncia unha gran tormenta. A miña vida ia estoupar e eu precisaba respirar. Pasaran semanas desde que abandonaras o noso apartamento, pero constantemente atopaba algún trisco do teu recordo esquecido nos pregos da memoria. Pouco a pouco intentei recompoñer a túa figura fragmentada, igual que fan os xaponeses con esas cerámicas que se trocan máis fermosas unha vez escachadas, pero foi inútil. A beleza da lembranza volvíase terrible cando intentaba xuntala. Eran os despoxos dun pesadelo ao mencer. Mais eu continuaba preso naquela vixilia, farto de que a túa sombra me asaltase polas rúas, nos espellos, entre as sabas ou na melodía de vellas cancións, decidín facerlle fronte e ir buscala onde para min non era máis que unha quimera, alí onde non compartira nada xunto a ela. Ela, para que fuches? El, nin o suben cando fun, nin o sei agora que volvín. Tal vez buscaba unha certeza, algo que me indicase que ti non foras unha ilusión na miña vida, un sinal da túa existencia neste mundo máis alado que vivimos xuntos. Ela, atopáchelo. El, nada, sombras, néboa, silencio, máis dúbidas inda. Venecia é unha cidade fermosa, sabes? Terriblemente fermosa. Nese flotar eterno e quedo sobre o Adriático, aseméllase a un buque fantasma. Ela, non existe sitio igual. Ela, agraézocho. El, por que? Ela, porque acabas de abrirme os ollos. El, sinto moito que sexa así. Ela, así como? El, o final. Ela, este inda non é o final. El, dime, entón, onde empeza e termina todo. Ela, nunha canción. El, unha canción? Ela, cando el colleu aquel avión o seu destino e ti desapareciches da miña vida, sentín por primeira vez o baleiro. Non tiña ningún tipo de contido vital. Os meus días baseábanse en sosterme a duras penas en riba do arame. O precipicio da apatía e da desilusión nunca fora tan real. O teatro anoxábame, as persoas anoxábanme, o ar, as gargalladas dos nenos nos parques. Odiaba aquela simulación a que todo o mundo se empeñaba en chamar vida. El, seguías aquí? Ela, nunca marchei. Polo menos corporalmente. Encerreime nun pequeno fallado que alugara en Ultreia, vendo películas pendentes, lendo, escoitando a vellos cantautores en vinilos. Non saía, non recibía visitas, non escribía, apenas comía, deixábame levar co vagar das horas.
Convertíme nunha sorte de asceta urbana, Convertíme nunha sorte de asceta urbana, outra hipocrisía máis que engadir a miña longa lista. El, ti é a túa música do paleolítico. Ela, ata que un día albisquei a primeira imaxe nunha melodía. Aquel verso de The Sound of Silence foi a mecha que prendeu o polvorín dos meus sentimentos. El, cal, ela. As palabras dos profetas están escritas nas paredes do metro e nos corredores das casas. A soidade reveloume que o meu deber era seguir contando historias, esta, aquela, calquera, inda que se sostivesen sobre mentiras, inda que sempre haxa cousas máis importantes no mundo. Collín o ordenador e púxenme a escribir. El, esta obra. Ela, o seu principio. Aquel no que unha muller camiña de madrugada pola cidade. Unha cidade que en algún momento do pasado foi parte de si mesma e a que acaba de regresar. Un cartel luminoso fende as tebras para traerlle de volta un nome coñecido, un nome que tamén foi parte súa hai moito tempo. El, queres que leamos esa parte? Ela, non, prefiro que fiquemos en silencio. Gustaríame volver contigo aquel fallado, que o ceo se abra encima das nosas cabezas, quebrando teitos e paredes. Agora só me apetece escoitar a Simon e Garfunkel, mentres aí fora as bellas pedras de Compostela, de Mosul, de Venecia, se mollan coa choiva que empeza a caer. El, temos que decidirnos. Ela, como? El, as cartas da vidente revelaron que en algún momento desta viaxe íamos ter que tomar un camiño. Ela, a encrucillada. El, dime, logo. Ela, todos se dirixen cara ao leste. El, escolle un. Ela, non podo. El, apura, non temos moito máis tempo. Ela, para que? El, vai a mencer. Ela, que vai ocorrer cando saia o sol? El, todo remata. Ela, como todo? El, non existe nada máis despois. Ela, non me vexo con forzas para volver a empezar. El, por iso, di, cara a que lugar? Ela, onde nos vai levar a miña escolla? El, non o sei. Ela, é inútil. Ti o dixeches, estamos condenados. Nós mesmos somos o veleno deste mundo, a súa verdadeira enfermidade. Parapetámonos detrás destas ficcións para non afrontar a realidade. Enchemos a nosa vida de metáforas e eufemismos con tal de non chamar as cousas polo seu nome. Dá igual onde a escondamos, sepultada na terra ou afundida no mar, ou canto nos afastemos dela. A realidade volverá a gromar. El, xa non. Ela, por que? El, porque acabas de escoller. Ela, o que? El, o camiño máis difícil. Ela, onde estou? El, de volta, camiñas a noite pola cidade. El, esa cidade que en algún momento do pasado foi parte de min mesma e a que acabo de regresar. El, perdón, que me equivoquei, volvo. Volve atrás onde deixas que tal. Sí. Ela, onde estou? El, de volta, camiñas a noite pola cidade. Ela, esa cidade que en algún momento do pasado foi parte de min mesma e a que acabo de regresar. El, saes da estación e subes a costa que che leva ao casco bello da cidade. Ela, cruzo, sen rumbo fixo, sen un obxectivo claro. El, non sabes onde vas, pero os teus pés avanzan polo labirinto das súas rúas. Ela, a choiva da madrugada cae enriba de min. El, baixas unha, dúas, tres rúas. Entón, un cartel luminoso fende as tebras para traerche de volta un nome coñecido. Ela, un nome que tamén foi parte miña en moito tempo. El, dubidas. Ela, pero ármome de valor e ao final entro. El, séntaras atrás nas cadeiras do fondo para asistir á presentación da exposición. Ela, hai barra libre, non sei que tomar. Collo unha Coca-Cola. Non, mellor un Aperol, con moito xeo. El, eu decátome da túa presenza na rolda de preguntas. A partir de aí, o resto do coloquio é unha auténtica merda. Ela, está radiante. Verte de novo falando da túa obra é unha sensación fermosa. El, odio este local. Odio estar aquí, odio esta cidade, odiote a ti, odio o teu regreso, precisamente esta noite. Ela, xa non hai máis preguntas, a xente aplaudeche de pé, eu tamén me poño en pé. El, as nosas miradas cruzanse outra vez, igual que a primeira vez. Ela, fasme un xesto coa cabeza. El, teño que saudar a xente, falamos máis tarde, dígoche con mímica. Ela, por fin a galería fica baleira, só estamos ti e máis eu. Toda esta espera ponme dos nervios, xa vou polo cuarto cóctel. El, estás preciosa, o meu corpo ténsase ao chegarme a ti. Ela, dámonos dous bicos protocolarios, extraños, mecánicos, cheos de medo e dor. El,
Contasme que estás de volta na cidade despois dunha viaxe a Oriente para encontrarte a ti mesma. Segues a ser a mesma Pisces de sempre. Ela. E ti o mesmo Tauro responsable e obstinado. El. A tensión afrouxa. Rimos. Ela. Bebemos. El. Lembramos. Ela. Que son estas figuras? El. Baleas. Ela. Están ocas. El. É unha metáfora. Ela. Sobre que? Ela. Volvo. Ela. Que son estas figuras? El. Baleas. Ela. Están ocas. El. É unha metáfora. Ela. Sobre que? El. Sobre a perda. Ela. De Pinocho. El. É de Xonás, é do Capitán Ahab e de tantos outros. Xa sabes, a miña puta manía coas referencias. Ela. Entón, digocho. El. Unha obra sobre unha parella? Ela. Sobre o final dunha parella. E quero que ti me axudes a facela. El. Como se chama? Ela. Profetas. El. Profetas de que? Ela. De nada. El. Non sabía que agora escribías cousas religiosas. Ela. Acaso o amor non é un dogma? El. E ti o seu apóstolo. Ela. Mira, nos pesa todo. Aquí estamos outra vez xuntos despois de atravesar os nosos respectivos desertos. El. Onde acontece? Ela. Lonxe, en calquera parte, agás nesta cidade. El. E por que non aquí? Tes medo que a xente poida recoñecernos? Ela. Teño medo de que o recordo aínda non cicatrizase por completo. El. Comporteime como un imbécil. Ela. Tranquilo. Está todo ben. El. Non debería ter marchado a traballar a Italia. Ela. Era unha boa oportunidade que non podías deixar pasar. El. Non funcionou, como podes ver. Ela. Chegaches a rematar? El. Sí, pero a exposición foi cancelada. A Bienale dixo que este tipo de arte era demasiado provocadora para a súa liña como institución. Ela. E que querían logo? El. O de sempre, pezas decorativas que non fagan pensar moito a xente. Arte de masas. Ela. Que me vas contar? El. Tomamos outra? Ela. Vai amencer. El. E que pasa ao amencer? Convertémonos en pedra ou algo así? Ela. Está ben. A derradeira. El. Escoita. Ela. Que? El. O noso. Inda o podemos arranxar. Ela. É demasiado tarde. El. Nunca é tarde para recuperar o tempo perdido. Ela. Esta vez sí. El. Por que o dis? Ela. Xa noto como a auga corre baixo os meus pés.